que tal, señoras e señores? Benvidos, benvidas un venres máis ao repaso que facemos da actualidade local aquí en As Pontes. Hoxe, na televisión das Pontes, é onde toca botarlle unha ollada a todos estes acontecementos que marcaron a actualidade pontesa nesta última semana. Comezamos falando de obras, porque van a moi bo ritmo os traballos de mellora do interior do mercado municipal. Posiblemente a vindeira semana xa poderemos desfrutar destas remodeladas instalacións. Pouco a pouco, o interior da Praza de Abastos está a deixar intuir o que será o seu novo aspecto. É que tras 2 semanas de traballos, o proxecto está avanzando a un moi bo ritmo. Estas obras implicaron un desembolso de 125.000 euros con cargo á liña de axudas da Consellería de Economía para o impulso dunha rede de mercados excelentes en Galicia e van permitir mellorar estéticamente esta zona, dotándoa dun allamento acústico e térmico axeitados e, por suposto, a nivel estético, unificar o aspecto das peixarías e chacinerías ali instaladas cunha nova imaxe máis actual, moderna e atractivo. Unha mellora moi necesaria a xuízo do alcalde Valentín González Formoso. Hoxe un mercado modélico, pequeno, pero luminoso, limpo, áxil, moi fácil a súa accesibilidade e agora lle damos unha volta de torca porque non tiña baños públicos accesibles, agora os vai a ter en perfectas condicións. A remodelación estética dos propios postos tamén vai a ser importante, digamos que a mellora acústica e a insonorización do espazo vai a facer que a biblioteca que hai arriba non teña ningún problema nese sentido, e se ten algún problema de molestias polas mañás en horarios de apertura do mercado que se van a rematar con esta insonorización. Malia que os traballos están a avanzar segundo as previsións e se agarda que a vindeira semana praceiros e praceiras recuperen o seu espazo habitual, o primeiro edil tamén quixo agradecer a súa paciencia ante as dificultades e inconvenientes que supón o proxecto. Esta empresa xudicataria está facendo un traballo enorme porque era consciente do pouco espazo temporal que ten para a execución das obras, porque é unha subvención que nos concede a Xunta de Galicia para a remodelación interior do mesmo, e asumiu ese reto. Por tanto, é de agradecer enormemente. Cando un vai a visitar as obras, como vamos prácticamente a diario, vemos unha concentración de traballadores e de recursos inxente, non? É certo que ademais ten que ser así, porque que o Nadal está aí ao lado, está aí ao carón, e por lo tanto ten que estar aberto para non perxudicar nin aos usuarios nin usuarias, nin por suposto os propios praceiros a que agradecemos enormemente as facilidades que sempre nos dan, porque ese mercado era un mercado abandonado totalmente, un mercado obsoleto, oscuro, con condicións higiénicas mínimas. Era un cúmulo a veces incluso de botellón nos fines de semana no seu lateral, non? Segundo as previsións do propio executivo local, as obras rematarán o vindeiro día 18 e implicarán a unificación da imaxe exterior dos postos, a mellora da acústica e da térmica, nova iluminación e taquillas de uso común, aseos renovados e instalación dun aviso lumínico por accidente. E visitamos agora o Departamento de Benestar Social porque a vindeira semana arrincan as distintas actividades deseñadas dende a Consellería que dirixe Tania Pardo para conmemorar o 25N, o Día Internacional da Loita contra a Violencia contra as Mulleres. Os primeiros destinatarios, os e as estudantes dos distintos centros educativos da vila que van recibir diferentes charlas nestes días. Non as fagas invisibles, a fina mirada foi o lema escollido este ano polo Departamento de Benestar Social con motivo da conmemoración do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Damando unha serie de actividades que botarán a andar a vindeira semana, a Consellería que dirixe Tania Pardo pretende dar visibilidade a todas as formas de violencia que se exercen contra as rapazas e contra as mulleres, en especial as que son menos visibles aos ollos da nosa sociedade. O pasado ano, o que se buscaba era reflectir e concienciar sobre a realidade que viven moitas mulleres en situación de violencia de xénero no ámbito da parella, sobre todo entre mulleres migrantes ou en situación de discapacidade. E xa para este ano, o obxectivo é chegarse á realidade das rapazas máis novas. Para esta fin, lanzarase un audiovisual onde se mostran datos da realidade das rapazas máis novas, as cales tamén enfrontan a miúdo diferentes manifestacións das violencias machistas. Un audiovisual que vai estar disponible nas redes sociais e nas canles informativas do Concello. E tamén realizarán obradoiros de sensibilización co alumnado de terceiro e cuarto de educación secundaria. Xa o día 26 terá lugar unha acción formativa sobre a prevención da violencia de xénero nos adolescentes para persoal de diferentes administracións e servizos que conforman a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero do Concello das Pontes. E tamén Espazo en Familia incluirá unha xornada formativa sobre as mulleres, a pornografía e a internet. Por suposto, o día 25 de novembro, ás 12 do mediodía, diante da Casa do Concello, darase lectura a un manifesto institucional con motivo do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres.
Seguimos a falar de educación porque o Concello e Coordinadora de AMPA Sabrente veñen de presentar un escrito ante a Consellería de Educación para que os colexios da nosa vila formen parte do programa Proa Máis, unha iniciativa coa que se reforzan, neste caso nas aulas, con novos mestres a educación dos máis novos. O Concello das Pontes e a Coordinadora de AMPA Sabrente veñen de denunciar a exclusión de todos os centros educativos do municipio do programa de reforzo, orientación e apoio PROA. O programa impulsado pola Xunta de Galicia busca mellorar o rendemento escolar e reducir o abandono educativo temperá e conta cun orzamento de case 6 millóns de euros procedentes do Fondo Social Europeo. Xunto cos 5 centros educativos das Pontes que quedaron fora deste programa, en toda Galicia veránse afectados un total de 350 colexios, o que suporá non contar cun segundo especialista nas aulas. Neste senso, dende o Executivo local e dende Abrente recalcan que esta medida é un recorte máis da Xunta de Galicia, que repercute na calidade da ensinanza, na prevención do abandono escolar, pero sobre todo nos nenos e nenas das Pontes, ao reducir os cupos de profesorado que van a acompañar os estudantes no seu proceso de aprendizaxe. A SEMADE demandan do Executivo Autonómico que se garanta o dereito de todos os nenos e nenas a unha educación pública de calidade con máis fondos para programas esenciais e profesores especialistas que garantan o éxito escolar do alumnado e a súa permanencia no sistema educativo. E tamén estes días se publicaba o listado de beneficiarios e beneficiarias da convocatoria extraordinaria de setembro das axudas municipais á escolarización. O Departamento Municipal de Benestar Social vai destinar preto de 2.000 euros a esta convocatoria extraordinaria. O Concello das Pontes, mediante o Departamento de Benestar Social, repartirá 1.400 euros da manda convocatoria extraordinaria de setembro do Programa de Axudas Municipais á Escolarización. A Concellería que dirixe Tania Pardo publicou a pasada semana o listado de nenos e nenas beneficiados co programa extraordinario e que beneficiará a un total de 9 nenos e nenas con contías que van dos 100 aos 300 euros e que lles permitirán mercar o material escolar necesario para o seu día a día. O listado dos estudantes beneficiados xa se pode consultar na web www.aspontes.org e no que respecta aos vales, estes deberán recollerse e gastarse denantes do día 30 deste mes na Oficina Municipal de Servizos Sociais, de luns a venres, de 8:30 a 2 da tarde. Pouco máis dun mes queda xa para que cheguen as tan desexadas festas do Nadal. Iso sí, as familias teñen que facer neste caso encaixe de boliños para tratar de conciliar vida familiar e vida laboral e nada mellor que contar cunha proposta na que deixar sus pequenos e pequenas en as mellores mans, porque regresan os campamentos urbanos de Nadal da Concellería de Benestar Social. O Nadal está a petar na porta. Moitas familias pontesas están pensando en alternativas que lles permitan conciliar traballo e as vacacións dos máis pequenos da casa durante estas datas. Unha moi boa opción poden ser os campamentos urbanos de Nadal, que unha edición máis porán en marcha dende a Concellería de Benestar Social. Esta mesma semana arrancaba o prazo de inscripción para unhas actividades que se van desenvolver dende o 23 de decembro e ata o 7 de xaneiro, en horario de 9 a 2 da tarde, nas instalacións do Colexio da Madalena, e que van estar dedicadas a fomentar valores como o respeto, a tolerancia, o compañeirismo e a convivencia. Estes campamentos irán dirixidos a nenos e nenas de entre 3 e 11 anos e contarán cun máximo de 30 prazas, que se adxudicarán de haber unha demanda superior segundo un baremo de puntuación no que se vai valorar que os dous proxenitores estén traballando e non de vacacións, a situación económica das familias, o número de integrantes ou se conta con persoas dependentes ou seu cuidado, entre outros aspectos. A cota por participante é de 40 euros e a documentación a presentar e tamén o formulario xa se poden descargar dende a web www.aspontes.org. En canto ás inscripcións, pódense tramitar ata o día 4 do mes que ven no rexistro municipal ou mediante a sede electrónica. E de seguro que moitos de vostedes van a aproveitar esta fin de semana para participar no certame de tapas Saborea as Pontes e degustar os 13 petiscos que este ano loitan por facerse co título da tapa máis popular ou a mellor tapa pontesa de 2024. Aínda temos opción tanto esta noite como mañá e o domingo para emitir os nosos votos e, por suposto, para desfrutar deses 13 petiscos. Saborea as Pontes entra xa na súa reta final e que tan só nos quedan por diante 2 días e o que queda desta noite para desfrutar dos 13 petiscos que este ano se sumaron ao concurso impulsado pola Concellería de Hostalería co respaldo da Asociación Coempo. Segunda fin de semana de certame que de seguro seguirá na línea do que acontecía a pasada fin de semana, con moitos veciños e visitantes paseando e sen medo á chuvia e desfrutando das propostas ideadas este ano polos 13 bares, mesóns e restaurantes anotados. Entre eles tamén o xurado do certame, composto pola influencer
ser Nea Armendariz, coñecida nas redes como La Morro Fino, o cociñeiro naronés Diego Fernández, do restaurante Fame Canalla, e Tino Otero, da Asociación de Cociñeiros Coruña Cocina, e que serán os encargados de escoller a mellor tapa pontesa de 2024. A eles sumaránse o petisco máis popular que xurdirá dos votos do público, que terá que cubrir os seus boletos con alo menos 4 selos diferentes para optar a 6 premios de 200 euros e un premio de 600 euros. Polo momento aínda quedan por diante esta noite tamén mañá e o domingo para desfrutar desta festa de sabores en horario de 12 a 3 da tarde e de 7 a 11 da noite. Iso sí, o recondo de votos e tamén o sorteo de premios para os clientes terá lugar o vindeiro mércores na Casa do Concello e xa o día 25 a 7 da tarde, no local de Coempo, farase entrega dos galardóns aos premiados e premiadas. Seguimos no Departamento de Hostelería, de Turismo e tamén de Comercio, porque dende a Concellería que dirixe Elena López continúan co seu programa As Pontes Terra de Cogomelos. A pasada semana poñían punto final ao seu ciclo de faladoiros, en este caso cunha interesante conversa sobre unha nova guía que se ven de publicar. As Pontes Terra de Cogomelos pechou o seu ciclo de faladoiros da man de toda unha primicia, xa que se presentou a guía de mixomicetos de Galicia Norte de Portugal, un traballo que vía a luz hai un par de semanas e que tan só uns días despois da súa publicación xa se puido coñecer nas Pontes. Para iso contouse con un dos seus impulsores, Flor Andrés Rodríguez, do Grupo Micolóxico Luís Freire, e que xunto con Óscar Requeijo foi o encargado de editar este traballo froito de 20 anos de estudo de case un cento de especies por parte deste doutor en farmacia e o seu compañeiro presidente do Grupo Luís Freire. 300 páxinas nas que se analiza moi polo miúdo estes organismos multicelulares que pertencen ao reino protista e que son tamén toda unha novidade, xa que esta guía é a primeira das súas características editada na península, tal e como apuntou na súa intervención Flor Andrés Rodríguez. O experto tamén explicou as diferentes partes coas que conta esta publicación, xa que a primeira recolle as características biolóxicas xerais deste tipo de organismos, onde viven e cando se realizaron os primeiros estudos sobre os mesmos. Xa no segundo apartado, inclúese unha ampla descripción de todas as especies estudadas para rematar cun glosario dos termos científicos que se empregan na guía. ¿Y dónde viven? ¿Dónde los encontramos? Como os decía, a veces los encontramos sobre la madera de los árboles, sobre la madera, ¿no? Como es este caso. No se alimentan de la madera como lo hacen los hongos. Los hongos sí se alimentan de la madera y acaban destruyéndola y transformándola y incorporándola de nuevo a la naturaleza, ¿no? Es una forma asimilable por el resto de los seres. En este caso no, viven sobre la corteza y se alimentan de lo que hay sobre la corteza. Esporas de hongos, trozos de hifas, bacterias, en fin, de todo lo que encuentran. Todo les sirve prácticamente, de otros mixomicetos también. Pero se diferencian de los hongos en que los hongos sí que se alimentan de la madera y estos se alimentan de lo que hay en la superficie. Y la fase que se alimenta es la fase de plasmodio, no la fase de fructificación. Una vez que fructifican ya no se alimenta, el hongo ya vive ya solamente para reproducirse y diseminar las esporas, ¿no? Tras as explicacións do experto micólogo, o público presente puido solventar as súas dúbidas e incluso levar para os seus fogares un exemplar desta novidosa publicación. E máis cousas que pasaron esta semana, porque tamén nestes días tivemos aquí nas Pontes, na Praza da Capela do Carme, a oficina móvil do programa Retorna, unha oficina que aínda vai abrir as súas portas mañá sábado. A Secretaría Xeral da Emigración da Xunta de Galicia trasladou esta semana ata a nosa vila a súa oficina móvil de atención ás persoas migrantes retornadas. Dende o pasado mércores e ata mañá sábado na Praza da Capela do Carme vai quedar instalado un autocar no que toda aquela persoa galega, pero que viviu como migrante durante moitos anos e que agora regresa a Galicia, pode informarse sobre as súas dúbidas e necesidades específicas e recibir asesoramento sobre temas tan habituais como trámites administrativos, realización de xestións relacionadas coa sanidade, a educación, a seguridade social ou outras cuestións importantes para a vida cotiá das persoas retornadas. Entre outros recursos, tamén esta oficina ofrece orientación laboral, asesoramento para a busca de emprego, trámites a seguir para validar titulacións obtidas no estranxeiro ou a información sobre vivenda ou recursos educativos para as crianzas dos usuarios e usuarias deste servizo. Tras destes 3 días nas Pontes, esta oficina pechará a súa estadía na nosa vila mañá cunha última xornada de apertura ao público en horario de 9 a 2 da tarde. Esta semana en Radio Home tamén estivemos de aniversario, tocaba cumprir 35 aniños, tocaba soprar candeas e, por suposto, facer repaso do que son estas case 4 décadas de actividade no 107.5 da FM.
Radio M soprou esta mesma semana 35 candeas e que a Rede Municipal abría por primeira vez os seus micros o 11 de novembro de 1989 no 107.1 da FM e cun equipo con Josefina López Blanco na dirección, o técnico Pablo Paz e o redactor e locutor Xosé Cendán. Preto de 40 colaboradores e colaboradoras se sumaron a esta iniciativa en a que son do máis recordados espazos como o Campo da Festa, Nacional 6, a Cociña do Inferno, o Recuncho, Vivimos as Pontes, a Tertulia ou o programa dos Pepes, que completan os debates, entrevistas e servizos informativos habituais de cada día, como as Pontes hoxe, o Recuncho dos Libros, as Mañás da Radio ou a Toda Máquina. Nestes 35 anos pasaron polos estudos de Radio M traballadores e traballadoras que compartiron o día a día cos pontes e pontesas, como os redactores Isabel Carballo ou Luis Peón, os que hoxe se suman Erika Cabeiro e Pepe Capelán, e que contaron co inestimable respaldo de técnicos como Manuel Antón, Roberto Rego ou Ras López e Miguel Bouza, que aínda a día de hoxe seguen a dar o mellor de sí dende a mesa de control. Con eles, colaboradores como Xosé Bernardino Mouzo Chato, Carlos Montes ou Ángel Cartelle e os directores César Galdo, Paula Pereira, Mangi Caldevila e actualmente Xosé Cendán. É que contar cunha radio que durante case 4 décadas segue a chegar á xente a información do día a día das Pontes é un privilexio, un orgullo e unha mostra de que con traballo e esforzo as cousas ben feitas perduran, tal e como apuntaba a actual concelleira do medio Lorena Tenreiro. Un privilexio e un orgullo para a nosa vila contar con un medio de comunicación local, municipal, que teña 35 anos de vida. Non é fácil que un medio de comunicación alcance esa idade. Vémolo mesmo nos medios privados, non? Pois imagínate un medio local e municipal. Dende logo é un motivo para estar orgullosos. Adil tomou o relevo hai xa 5 anos de Monserrat García nun elenco de concelleiros de todas as formacións políticas e cores e que inaugurou en 1989 o nacionalista Fermín Paz Lamigueiro, principal impulsor do proxecto xunto co daquel alcalde Aquilino Meizoso. Tras del, Jesús Alén, Susana Domínguez, Jessica Lago, Antón Martín, Paco Iglesias e a día de hoxe Lorena Tenreiro, que tamén deu conta da evolución do medio agora xa na internet para chegar a veciños e veciñas de todos os puntos do planeta. Que a nosa radio foi evolucionando co paso do tempo, non? Tiñamos primeiro unha radio analóxica e agora pois temos que dar o paso cara a unha radio digital e con emisión que chega a todos os veciños e veciñas das Pontes independentemente de onde residan. Esta oportunidade pois ofrecernos a internet era o momento de dar este paso e intentar pois eso, achegar a actualidade do noso pobo a todas as persoas que podan estar interesadas nel. Durante estes 35 anos, moitas son as vivencias rexistradas nestes micros, dende citas récord como as 24 horas e 6 minutos do macroprograma radiofónico de 2013, ata as marchas negras en prol da continuidade de Endesa, unha situación sanitaria como a da COVID, as protestas por unha transición enerxética xusta ou as diferentes manifestacións para manter aberto o Colexio de Montecaxado. Unha historia que aínda ten moitos capítulos por diante que retransmitir a través da internet ou xa, para os máis clásicos, no 107.5 da FM. As Pontes é terra de grandes músicos e, por suposto, neste mes de novembro, onde se celebra a súa patroa Santa Icía, non nos podíamos esquecer de diferentes actividades para honrar aos músicos e músicas que temos aquí na nosa vila. O vindeiro luns arrincarán os primeiros concertos deseñados dende Ruada e dende o Departamento de Cultura e onde este ano se vai homenaxear a figura da agrupación coral Endesas Pontes polo seu 50 aniversario. A música volverá a tomar todos os recunchos da nosa vila dende o luns que ven e que Santa Icía, a patroa dos músicos, vai estar presente por todos os espazos do centro urbano, damando un intenso programa de concertos e eventos nos que se darán cita a música clásica, o rock, o folclore tradicional ou os sons rondallísticos. A Agrupación Cultural Ruada, xunto co Departamento Municipal de Cultura, volven encabezar unha homenaxe na que, ademais de recoñecer o gran talento local, vaise tamén neste caso homenaxear o importante papel da Agrupación Coral Endesas Pontes e que ven de celebrar o seu 50 aniversario. Tras ser os pregoeiros nas festas do Carme deste ano e recibir o respaldo de veciños e exintegrantes no seu concerto 50 aniversario do pasado mes de maio, a formación que dirixe Xurxo Iglesias tamén vai recibir o recoñecemento da comunidade musical pontesa no tradicional Festival Central de Santa Icía, e onde ademais dos homenaxeados tamén van intervir a Banda Xuvenil, a Rondalla Vila das Pontes e a Banda Cultural e Recreativa. Un evento que terá lugar o venres 22 ás 7 da tarde no Auditorio Municipal Alobí. A esta cita hai que sumar varios concertos que arrincarán xa o luns que ven ás 4 da tarde da man de os de agora no local social da Xanela. Esta mesma agrupación repetirá concertos días 21 na Taberna de Pancho e no Bar Xardín e o día 22 no Sete Camiños, no Sarum e no Colador.
Xa o martes 19, no Alobi, teremos unha nova edición do Rockservatorio a 7 da tarde e o mércores 21, a Casa do Peso acollerá o concerto Afecto e Desdén da artista Gemma Román. Tras o Festival Central do Venres 22, o día 23 e tamén no Alobi contaremos cun segundo concerto, neste caso de música tradicional, cos grupos No Cómbaro, as escolas municipais de acordeón e pandeireta e a Banda Municipal de Música Tradicional. E para pechar calendario, non faltará a ofrenda floral aos músicos de Ribadeume o domingo 24 a 1:15 co acompañamento de Canabella. Precisamente dentro destes actos de Santa Icía tamén estes días comezaba a elaboración dunha alfombra floral da que poderemos desfrutar a vindeira semana na Praza de América. Aínda hai tempo de sumarse a estas actividades de picado e elaboración da flor que podemos neste caso realizar no local parroquial de Cáritas. Dentro da programación en honra a Santa Icía tamén este ano quérese apostar por actividades que van máis aló da música. E de feito, un dos grandes atractivos vai ser a alfombra floral que se vai confeccionar a vindeira semana na Praza da América. Estes días xa arrincaban os traballos previos de confección desta ofrenda floral da man dunhas sesións formativas que se están a impartir no local de Cáritas parroquial durante as tardes. Unha ducia de persoas de distintas idades sumáronse a esta iniciativa en a que nas primeiras sesións puideron aprender algúns dos trucos e ferramentas que se empregan para elaborar as traballadas alfombras florais tan típicas de zonas como Ponteareas ou Ares. Pistola de silicona en man e con diferentes debuxos, os e as participantes estiveron elaborando collage con materiais tan do día a día como cunchas ou legumes e que lle serven como práctica para xa o día 23 ser todos uns artistas da confección. A vindeira semana seguirán as clases prácticas e realizaránse as labores de picado da flor, polo que toda aquela persoa que así o desexe poderá chegarse ata o local de Cáritas, na Rúa Reitoral, polas tardes de luns a venres dende as 5. Xa o sábado 23, como apuntábamos, na Praza da América, confeccionarás a alfombra en honra a Santa Icía dende as 11:30, co respaldo da Coordinadora Internacional de Entidades de Alfombristas, Arte Efímero e da Concellería de Cultura. Tempo agora de falarles de literatura porque un pontés, Roberto Hermido, máis coñecido pola súa labor coa bioloxía co mundo dos morcegos, pois ven de ser, neste caso, proclamado gañador dun novo premio de poesía Pérez Parallés. O pontés Roberto Hermida ven de facerse co 37º Premio Nacional de Poesía Xosé María Pérez Parallé e que conceda anualmente o Círculo Mercantil e Industrial Unidade de Fene para difundir novas voces poéticas. Hermida, coñecido pola súa labor divulgativa sobre os morcegos de Galicia e o seu traballo como biólogo, impúxose a outras 65 obras presentadas este certame da man do seu poemario Pequena vida salvaxe, no que plasma o seu vencello co entorno natural, co mundo agrario e que grazas a este premio será publicado en breve pola editorial Espiral Maior. O biólogo, pontés de adopción pero arousano de nacemento, conta as súas costas con diferentes traballos, neste caso vencellados co mundo da bioloxía, e tamén con algúns poemas e contos, aínda que Pequena vida salvaxe é, segundo recolle a acta do xurado, o seu primeiro poemario máis serio e profesional. O xurado do certame estivo composto nesta edición pola gañadora deste galardón en 2022, Giselle Mato, o mestre de literatura Ismael Ramos e o profesor de literatura galega e poeta Xavier Xil Xardón. E imos agora ofrecer un bo plan para mañá sábado, nada mellor que desfrutar da danza máis creativa e espectacular e neste caso dun vello coñecido, como é o director da Escola de Baile Moderno e Danza Clásica das Pontes, Jaime Pablo Díaz. Chega da man da súa nova galega de danza e presenta nas Pontes Dique. Nova Galega de Danza volverá a tratar de sorprender e deixarnos coa boca aberta de abraio da man da súa última montaxe Dique. A produción chega mañá ao escenario do Auditorio Municipal Alobi para homenaxear as mulleres responsables dunha das obras máis importantes da enxeñería hidráulica do século XIX, o Dique da Campa de Ferrol. Jaime Pablo Díaz volve comandar un proxecto no que conta con Marta Pazós como directora de escena e que pretende darlle o papel que merecen a esas 200 mulleres que hai 150 anos sacaron en Capazos máis de 250.000 metros cúbicos de terra. Unha produción espectacular que demostra que a nosa vila, malia non ser unha gran cidade, pode acoller espectáculos de gran formato. Pero unha liña pola que aposta o Concello das Pontes desde fai moitos anos. Nos consideramos que, que temos que darlle aos nosos veciños e as nosas veciñas oportunidade de ver todo tipo de espectáculos para todos os gustos. Esa é a nosa clara aposta. A veces, acertamos, outras veces equivocámonos, pero o noso obxectivo claro é poder ter unha programación de calidade que non teña nada que envexar as grandes cidades e intentar facer o mellor
mellor uso dos recursos públicos, pois eso, tendo opcións para todo o mundo. En ocasións con espectáculos de gran envergadura, como pode ser Dique, en outras ocasións con espectáculos máis pequenos, pero de unha grande calidade. Esa é a nosa aposta e vamos a seguir indo por ese camiño. Di que subirase ao escenario mañá ás 8 do serán nunha representación para que aínda estamos a tempo de facernos cunha entrada na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na propia billeteira do Alobi unha hora denantes do pase. Por suposto, non nos queríamos esquecer do cine, unha moi boa proposta para esta fin de semana e que chega da man da última produción de Pedro Almodóvar e dun filme de animación para os máis pequenos. Arrinca a fin de semana e a marxe de interesantes plans como a desfrutar do sabor e as Pontes. Tamén o cine pode ser unha desas atractivas propostas para pasar estes 2 días de lecer e descanso. Unha semana máis, o Departamento de Cultura nos ofrece unha alternativa para que adultos e crianzas desfruten en pantalla grande de atractivas producións que veñen de chegar ás salas comerciais. Por exemplo, para o público adulto, temos o último proxecto de Pedro Almodóvar e con 2 grandes da interpretación como Tilda Swinton e Julianne Moore. La habitación de al lado é o título desta longametraxe onde 2 amigas de xuventude volven cruzar os seus camiños na súa madurez. Galardoada co León de Ouro de Venecia, La habitación de al lado proxetarase mañá ás 7:30 da noite e tamén o domingo ás 7:30 da tarde. E xa a proposta para público infantil ven protagonizada por un filme de animación, Unha familia monstruosa, unha comedia dirixida por Marc Gravas, na que a protagonista é unha rapaza que a piques de celebrar o seu 13º aniversario, tan só desexa ser tan espectacular como o resto da súa particular familia, integrada por monstros e bruxas. En esta familia fuera de lo común, Niños, nada de magia en la mesa. la magia llega de forma Ojalá natural tuviera poderes. cuando crees en ella. Aprenderé magia y me convertiré en una magai poderosa destinada a salvar a todas las criaturas mágicas. Unha familia monstruosa proxetarase mañá e o domingo ás 5 da tarde e, como sempre, as entradas poderán mercarse na propia billeteira da Casa do Peso ou ben na web aspontes.sacatoentrada.es. Deixamos o cine, falamos agora do teatro, porque o pasado venres tiñamos a oportunidade de desfrutar aquí nas Pontes da compañía deste xeito Produccións, que nos traía Comedia Neura. O teatro volvía a tomar a pasada semana o escenario do Auditorio Municipal Alobi, en este caso damando unha comedia, pero cun tema moi actual e serio como é a saúde mental. A compañía deste xeito Producións foi a encargada de inaugurar o ciclo de actividades teatrais deste outono da man de Neura, unha produción escrita e dirixida por Manuel Pombal e protagonizada por Sergio Macías e Estefi Llariora, en a que poidemos coñecer a unha exparella moi particular que tras separarse polas manías e neuras propias de cada un volve a unir os seus camiños. Sinto, pero levamos aquí dende as 8 da mañá. Sei no. E a súa señoría ten presa, como sempre. Véame 5 minutos. 5, ningún segundo máis. Grazas, moitas grazas. Moito. Vou avisar a súa señoría. Sí, faga o que teña que facer, sí. Sonia, podes saber onde estás? Mira, o xuiz vai marchar e xa non nos casan ata dentro de 6 meses. Sonia, por favor, date presa. Que? Chegou? Non. Sabe que lle digo? Que xa non caso. Vostede verá. É que todo toma igual, Non sabe? imos marchar. Mire, faga o que teña que facer. Eu non quero sentirme culpable de que chegue tarde a casa por culpa dunha irresponsable. Tenteo con outra. A ver se hai sorte. Gracias. Mamá, que xa che dixen que estaba traballando, sí, claro. Non, por que che ia mentir? Non che estou mentindo. Non, sí, estou che mentindo. Ia casar, pero xa non caso porque Sonia non chegou. Non é a tola, mamá, non. A ver, sí, é a tola, pero non me gusta que lla chames así. Mira, mamá, cando eu digo, mamá, mira, mamá, deixame rematar unha frase que sabes que paso moi mal se non a remato. Lentellas. Mira, non sei, meterás nun tupper. Nada, por favor. Falamos logo, vale? Gracias. Ai, hola, Edu. Hola, perdoa, estamos a tempo. Non, xa pecharon. Pedimos que nos abran. Non pode, no switch xa marchou. É que non pode vir antes. Atropelaron a un pobre canciño diante miña. Non sabes o que foi. Tive que parar a socorrelo, claro.
claro, non ia deixarlo aí só. Menos mal que chegou unha señora moi riquiña e dixo que levaba a veterinaria. Mira, Sonia, isto é un caos. Eu non podo seguir así. Eu non podo non saber nunca a que hora imos facer nada. Dormir cada noite dun lado da cama, comer un día a unha hora, outro día a outra. Hoxe tiñas que estar aquí moito antes das 2. Estas... Neura foi quen de arrincar moitos sorrisos entre o público que se deu cita no patio de butacas do Alobi e foi unha especie de terapia para desartellar tabúes e malas crenzas sobre a saúde mental. Non nos podíamos esquecer hoxe tamén de botarlle unha ollada á proposta que tivemos onte mesmo co Xoves na Biblio. Inma Soto traía a súa superheroína Xela da man do seu contacontos e tamén tivemos a oportunidade de desfrutar nestes días dunha nova edición do Relendo a Vida, coa música como protagonista. Xoves na Biblio recibiu onte a visita da contacontos educadora ourensá Inma Soto Iglesias e que chegou ás Pontes na mellor das compañas, a da pequena Xela, unha nena da aldea e que nas súas aventuras loita por defender o mundo do rural, o medio ambiente e a gran importancia do patrimonio natural que temos. Xela, a superheroína da aldea, é o título dunha historia que vía a luz hai menos dun ano, unha autopublicación desta educadora ambiental que a día de hoxe reside na parroquia Xermadina de Miraz e que onte presentou aquí nas Pontes unha historia para nenos e adultos coa fin de resaltar o gran valor do mundo rural. E que mediante os textos da autora e acompaña das ilustracións de Clara Cerviño, o que se buscaba era concienciar a todas as xeracións do papel fundamental do noso entorno natural, reivindicar a conservación do territorio e ao mesmo tempo fomentar o orgullo e fachenda pola lingua galega. Dende a súa fiestra, dende a fiestra da habitación de Xela, tamén pode ver o prado onde pasen as vacas, vele aquí? Sí, vamos contar que me pasou esta mañá. Eu quería vir contarvos o conto, pero vivo un pouco longe. Entón primeiro quixen vir en bicicleta. E tanto me levaba, digo, pero que me vai en bicicleta das Pontes, que me vai levar moitísimo. Entón digo, va, pues vou ir en autobús. E autobús, mira, tiña que ter collido hai 2 días para chegar dende a miña aldea a das Pontes. Pois nada, vou poder o coche. Montei no coche, e resulta que a camarola, ali no medio da estrada, estaba, sabedes que fixo? Velouse por debaixo do fío do pastor e estaba no medio da estrada. E dixo, ai, que vaca, tive que baixar do coche. E a camarola pasa a facer o prado. A camarola, a onde a mandou? Ao prado. Pasa. E logo Inma, e onde vas agora? E eu, pois vou ás Pontes a coñecer nenos e nenas que me acompañen para cuidar da nosa natureza. Vas coñecer nenos e nenas, vas ir ás Pontes. Ai, pero ir, llévame, Inma. Por favor, llévame. Eu quero ir contigo, llévame. Onde vistes vos unha vaca na casa do peso, camiñando cas súas cachas por rompe un turro e de repente, caca. Eso non pode ser, vaca marola, non podes vir. Como vai vir unha vaca a casa do peso, ali as Pontes, polo medio da vila? Non pode ser. Ai, ma, lévame, por favor, lévame. Quero ir coñecer nenos e nenas. Así a facer pucheritos, a porme caritas como facedes vos cando queredes conseguir algo. E non me quedou outro remedio. Liberei a parte de atrás do coche. Puxenlle o cinto de seguridade a vaca marola, porque a seguridade é o primeiro. Baixei a xanela. E veu toda a viaxe pola autoestrada ca cabeciña fora, con este penacho de pelo, así, daba o vento. A marxe dos Xoves na Biblio, dende a Biblioteca Municipal tamén se sumaron estes días á festividade de Santa Icía, a patroa da música. De feito, xa podemos atopar entre os seus andeis un espazo dedicado a lecturas e contos para todas as idades, coa música como protagonista, e tamén o pasado mércores o programa Relendo a Vida sumábase a estas celebracións. Así, ademais das habituais participantes neste encontro, optouse por convidar ao director do Conservatorio, José Manuel Campello, e ao mestre de piano, Ernesto Gancedo, que deron conta de como é un día ao día no centro, as modalidades que imparten,
ou as actividades complementarias que realizan ao longo de todo o ano, sen esquecerse do extenso programa musical que nos agarda estes días en conmemoración da patroa. De feito, a vindeira semana, os xoves na Bilio van ter a música como protagonista, cun concerto vindeiro día 21 ás 6 da tarde na Casa do Peso da man da pianista Gemma Román. O recital, dirixido ao público de todas as idades, será de entrada totalmente libre ata completar aforo. Pois non temos tempo xa para máis, toca pechar esta semana, como sempre lembrarlles que regresamos o vindeiro venres ás 9:30 aquí na televisión local das Pontes e agradecerlles unha vez máis a súa confianza en nos. Teñan moi boa semana.